Ola, eu son a Lucía Grela Seoane, de segundo de ESO. E hoxe vouvos falar dun libro chamado Sós, de Pepe Carballude. Este libro trata sobre un rapaz máis un gobernador en historias distintas. O gobernador foi á Costa da Morte a traballar nun afundimento dun barco que podía ter radiación, e súa muller non estaba de acordo, e pasarán por un pequeno problema na súa relación. O rapaz chámase Rafa e está namorado de Eva, unha ecoloxista, como el, e que ademais súa nai morreu e seu pai está case sempre traballando fóra no mar e cando volve case sempre está bébedo. Eles decidirán escapar xuntos, xa que deran orde de evacuar a zona polo barco que poidea ter radiación e vivirán diferentes aventuras. O autor deste libro é Xosé Carballude Blanco, Pepe Carballude. Naceu en Rubín, a Estrada, o 15 de agosto de 1956. Pepe Carballude é profesor e escritor. Algúns dos seus premios son 2 premios Barco a vapor de literatura en galego, un no 1990 e outro no 2002. E tamén un 7ª edición Premio San Martiño de Normalización Lingüística. Algúns dos seus libros son O xílgaro pintor, Os gazafellos, Andrea quere ser maior e Mimos e máis mimos. A min, persoalmente, este libro non me gustou moito, xa que me parece o típico libro que un rapaz rescata a unha rapaza e que sin el non dá feito nada. Polo demais, o libro gustoume, xa que penso que o autor se esforzou por escribilo. Pero poñeríalle algún personaxe que tamén fora muller aos cargos policiais e políticos, xa que son todo homes. Un saúdo e ata loguiño.